Señor alcalde de Tui, señora presidenta da Diputación, alcaldes, concelleiros, presidentes das federacións, dos clubes, deportistas, directivos, familiares, señoras e señores. Benvidos á Gala do Deporte Tudense 2015, organizada pola Concellería de Deportes do Concello de Tui en colaboración coa Radio Municipal de Tui e a Concellería de Cultura. Abrimos esta gala coa música dos Odaiko, que voltarán a estar connosco durante esta noite. É dicir que por cuarto ano consecutivo esta tarde noite, teremos a oportunidade de pór en valor o traballo de deportistas, persoas e clubes que ao longo desta última temporada o merecen. Unha vez máis, creemos necesario lembrar a denominación destes premios. Son os premios do deporte tudense. Uns galardóns cos que se recoñece o traballo dos premiados, non só polos seus resultados conseguidos, senón tamén pola súa traxectoria. Hoxe teremos connosco entidades, firmas comerciais, novas promesas do deporte, veteráns, adestradores. En esta edición 2015 tamén o recoñecemento a unha persoa moi vinculada ao deporte de Tui, Eduardo Sousa. Este é o momento e o lugar perfecto para amosarlles a todos eles a nosa admiración e o noso agradecemento pero sobre todo o lugar para que entre todos facer desta noite unha festa, a festa do deporte. De novo, este foi un ano excepcional, de excepcional valor para os clubes de Tui. Unha vez máis, lográronse títulos e marcas que fan de Tui un lugar de especial relevancia no mundo do deporte en todas as súas modalidades. Ao longo desta noite imos ter distintas intervencións e a primeira delas queremos que sea o concelleiro de Deportes do Concello de Tui, Laureano Alonso, quen abra o acto. Señor Alonso, por favor. Moi boas noites a todos e a todas. É para min unha honra, pois, ser concelleiro de Deportes en Tui. Dende logo, nesta primeira gala, eu creo que teño que sentirme tremendamente orgulloso de dirixirme a todos os deportistas, a todos os directivos, adestradores e ao público en xeral. Eu quero empezar agradecendo, en primeiro lugar, a actuación, o traballo que levou a cabo o xurado desta gala do deporte, agradecerlle que altruistamente teñan participado, decidido e deliberado durante varios días os premios e os galardóns que vamos a conceder e otorgar esta noite. Foi unha labor complexa, difícil, e espero que ninguén quede defraudado. Empezo. No ano 1896, o barón de Coubertin recuperou o espírito olímpico e celebráronse na cidade de Atenas os primeiros Xogos Olímpicos da era moderna. Evento deportivo de enorme importancia no mundo grego e que congregaba cada 4 anos na cidade de Olimpia a atletas de todo o mundo grego. Pois ben, a decadencia desta civilización e o debilitamento do Imperio Romano fixo que se deixasen de celebrar desde o ano 394 despois de Cristo. Este ano 2015, que está a piques de rematar, é un ano preolímpico, sendo, polo tanto, este feito moi importante para o deporte tudense, tendo moi en conta as enormes posibilidades de que teñamos, ogallá sexa así, un bo número de deportistas tudenses que poidan participar nos vindeiros Xogos Olímpicos do ano 2016 no Río de Xaneiro. Por iso, sin pretender ser presuntuosos, porque os deportistas de Tui poden conseguilo, figura o lema olímpico que propugnou o barón de Coubertin naqueles primeiros xogos do xa lonxano 1896. Aproveito esta ocasión na que por primeira vez como concelleiro de Deportes do Concello de Tui participo como responsable do noso deporte para amosarlle o meu apoio, o de toda a corporación e o de toda a cidadanía para que non cedan no seu empeño e darlles ánimos para que consigan entrar no reducido grupo de atletas que poidan participar neses xogos e, por que non, sexan capaces de conseguir unha medalla como xa conseguiu o tamén tudense Enrique Míguez no ano 1984 na Olimpiada dos Ánxeles e que nos honra hoxe tamén ca súa presencia. Dito isto, creo que o deporte ten moitas outras caras, máis humildes, máis domésticas, pero non menos importantes, e que quero resaltar. Contamos, por exemplo, con ata 28 modalidades deportivas que se practican no noso concello e con clubes e deportistas vinculados a esas diversas disciplinas. Esa gran riqueza, da que poucos concellos poden presumir, fai que teñamos dificultades para poder ofrecer e manter nas mellores condicións as distintas instalacións deportivas. É por esa razón tamén que aproveito para pedirvos aos deportistas, aos directivos, aos adestradores e á cidadanía en xeral unha certa comprensión. Vivimos momentos económicos complicados e, por ende, o noso concello vai ter que reducir o seu orzamento para o ano 2016 en case que 1 millón de euros, debido a que a recadación polo abastecemento e saneamento das augas pasou a ser asumida polo Consorcio de Augas do Río Louro. Pero, pese a iso, e facéndolle un guiño á responsable das finanzas que está sentada por aquí adiante, Yolanda Rodríguez, que foi sensible ás necesidades do deporte local, as axudas, xa o podo anunciar casi seguro, as axudas aos clubes apenas van ser minoradas no proxecto de orzamentos para o ano 2016, que no vindeiro mes será debatido no Concello do Pleno de Tui e espero que sexa aprobado, non? E xunto a esta medida tamén fará falta o apoio, e pídollo tamén dende aquí, aos partidos da oposición para que poidamos aprobar ese orzamento. Necesariamente tamén necesitamos aprobar un plan estratéxico de subvencións que regule con claridade como e por qué se lle dá unha subvención a cada clube de maneira máis transparente e xusta. As necesidades son moitas e tentaremos ir colmándoas na medida do posible. Este novo goberno leva 5 meses de xestión e no meu nome quero agradecervos a todos o voso traballo, aos deportistas, aos adestradores, o empeño e as horas que lle dedicades ao deporte, aos directivos, os esforzos e as horas que adicades altruistamente a traballar polos demais, ás familias polos vosos desvelos, aos patrocinadores e colaboradores que apoian o deporte tudense polo esforzo económico, aos medios de comunicación pola implicación na difusión dos eventos deportivos e dos éxitos deportivos. A Valença e o seu presidente da Cámara e o concelleiro vereador de Deportes, José Monte e Xorxe Méndez, pola aposta que fan a través da Eurocidade, isto é moi importante resaltalo, para a celebración de eventos e probas deportivas ao longo do ano. A todos os organismos públicos que nos axudan, a Diputación, a Xunta de Galicia e, en xeral, a todos aqueles que facedes posible que o deporte en Tui goce de tan boa saúde e de tantas actividades. Non me vou a estender máis, este ano 2015 foi moi positivo para o deporte tudense en xeral, con campións a nivel internacional, nacional e con grandes éxitos nas ligas e competicións galegas, provinciais e comarcais. Con xente de todas as idades facendo deporte e colaborando activamente no deporte. En fin, remato xa e o fago explicando que aí detrás vedes un lema que é o lema olímpico, e para iso quero facer ahora unha mención expresa, di aí Citius Altius Fortius. O meu desexo para o ano 2016 é que os deportistas, os adestradores, os clubes, os directivos, os patrocinadores e, en definitiva, o mundo do deporte vaya Citius máis rápido, Altius máis alto e Fortius máis forte. Moitas grazas e que esta que é a vosa gala, espero que disfrutedes con ela. Bueno, pois imos comezar a gala cunha mención especial. É o primeiro premio que imos entregar esta noite, unha mención especial. E para facer entrega desa mención especial, eu quero pedir que nos acompañe alguén que acaba de nomear tamén o señor Alonso Enrique Míguez Gómez, que é o noso olímpico, é a xoia da corona de momento. Enrique, por favor. Por primeira momento nesta gala a imaxe vai a cobrar protagonismo. Imos ver de seguida un vídeo turístico promocional de Tui que ten que ver, bueno, co premiado nesta mención especial. Vamos alá. Hace 4 años me invitó un amigo de venir a Tui para un campus de baloncesto aquí en el club y nada, venía de Madrid. La verdad es que no sabía qué esperar. A mí me gustan mucho los pueblos y los sitios estos pequeños, pues especialmente vine de una ciudad muy grande como Madrid. Y llegó aquí y la verdad es que era bastante sorprendido qué bonito que es este paisaje con el parque natural, que es que como cada año que me voy encontrando cosas nuevas. Este año pues me fui a la monte y los vistes desde arriba, que se ve Portugal perfecto. Y este año se me enteró también que es el primer paso en el Camino de Santiago. Cada vez que voy a Madrid, pues siempre hablo con mis amigos y le cuento, vamos, exactamente lo que es esta ciudad, el tema de comer, de tomar un buen vinito, de salir un poco por la noche y ver la gente, pasar por el río y hacer cosas que son cosas que no te puedes hacer en otras ciudades. Y aquí pues se disfruta mucho y a mí me gustaría que todo el mundo que tiene la opción el pasar por esta ciudad y disfrutar no solamente de la gente, la comida y todo, pero el pasaje y todo lo que es Tui me encanta. Este vídeo, que foi un auténtico éxito nas redes, precisamente é o que fai que o premio Deporte Tudense Mención Especial recae este ano en Joe Arlauckas pola súa difusión desinteresada da cidade de Tui e por apadriñar e dirixir o campus de baloncesto que se realiza na cidade, cedendo o seu nome para o mesmo. E temos connosco a Joe Arlauckas. Acercamos aquí para... Vamos hacia el centro. Tómalle outro a medalla, eh? O sea, da igual. Bueno, Joe, muchas gracias por estar aquí esta noche. Te agradecemos mucho el esfuerzo y bueno, me gustaría primero saber cómo te sientes y seguro los planes para ese campus de baloncesto magnífico que tienes aquí en Tui. Te paso el micro si no se nota mucho que lo tengo que levantar, ¿eh? A ver, me han dicho un minuto y medio solo, pero bueno, como ya sabes que puedes yo pasar 10 segundos, no pasa. A mí me gusta hablar mucho. Primero, muchas gracias. Que esto ya con el vídeo y con todo lo que es Tui y este premio, pues no te puedo decir cómo me siento, que es una cosa muy especial para mí, que ya como dije en el vídeo, que es un sitio que tiene mucho sentimiento para mí, que gracias a Esma, gracias a Sindu, a toda la gente del Club Baloncesto Tui, pues es que es como casa. Yo siempre decía que yo soy americano, que España era mi segunda casa. Ahora soy casa español y Tui es mi segunda casa. <laughs> Aparte que Madrid. Gracias. Y la verdad es que queremos seguir hacia adelante. La verdad es que tenemos muchos planes para este año y los próximos años que tenemos ideas de ampliar un poco lo que es el campus nuestra, y a mí me viene muy especial porque tiene mi nombre, entonces tenemos que hacerlo ahí más fuerte, pero tenemos la idea de hacer clinics con entrenadores, que yo tengo muchos contactos con entrenadores muy importantes por toda Europa, y nos gustaría que Tui será un centro de un sitio conocido por nuestro campus y por el deporte y sobre todo el baloncesto. Pues muchas gracias a todo el mundo y no te puedo decir más, que estoy ya, vamos, ilusionado. Muchas gracias, Joe Arlauckas. Pode dirigir a o novo concelleiro tamén Míguez. Bueno, Enrique Míguez queda aquí porque, en fin, ahora van a entender. Acabamos de ver este vídeo, pero algo máis, hai que decir algo máis, non? Joe, Joe. Por favor. Hemos visto el vídeo, pero aparte de eso, en Tui tenemos muchas más cosas. Por favor, ¿nos puedes acompañar? Sí, no, desde ahí, Joe, quédate ahí. Yo creo que lo ven mucho mejor desde ahí, Enrique. Vamos, sí. Además, no, que si viene para aquí se nota lo de la estatura. Estás muy bien ahí, Joe, deja. Aquí temos o pai Miño, para os tudenses, pai de moitas cousas, e no mundo do deporte, sobre todo, pai de moitas alegrías. Nestas aguas, moitos demos o mellor de nós, no piragüismo, no remo e en outros deportes. Pero o deporte non sempre se fai no exterior, e menos en Galicia, porque chover, chove. Nos pabellóns de Tui fanse deportes de equipo e individuais. Claro que non solo a cuberto podemos facer deporte en Tui. Os campos no exterior tamén dan moitas posibilidades, e non solo para o fútbol. E se ao principio falábamos do Pai Miño, o outro gran emblema de Tui é o Monte Aloia. Aínda que non o creades, aquí hai deporte todos os días. Enrique, moitas gracias por presentarnos este vídeo e por estar aquí. Gracias. Relevo. Hola, boas noites a todos. A tarefa do xurado desta gala cada ano é de gran dificultade para entre todos os deportistas, entidades e adestradores outorgar os premios establecidos. O xurado deste ano está formado por Rosendo Bugarín, médico e deportista. José Manuel Quintana, empresario e exdirectivo do TIDE. Enrique Míguez, padeiro e campión olímpico. Beatriz González, profesora de Educación Física e deportista. E Laureano Alonso concelleiro de Deportes do Concello de Tui. Eles foron os encargados, por exemplo, de decidir outorgarlle o premio de Deporte Tudense á firma comercial. Para entregar este premio solicitamos a presenza de Juan Carlos Lorenzo, presidente de Acitui. Un forte aplauso. Hola. O premio do deporte tudense á firma comercial é para Supermercados Froiz, pola súa continua e inestimable colaboración en múltiples de probas deportivas realizadas ao longo dos anos no Concello de Tui. Recolle Brígida Nieto, directora de Comunicación de Froiz, xunto a Yolanda Méndez, responsable do Froiz na rúa Casal Aboi de Tui. Brígida recibe este premio en Tui por todo o seu apoio durante os anos ao deporte tudense, pero imaginamos que o seu labor é en toda Galicia co deporte, non é así? É así, bueno, a firma Froiz, que este ano cumple 47 anos en activo no sector da alimentación, pois leva 27, por exemplo, tendo un equipo ciclista, que é canteira de xóvenes ciclistas aquí en Galicia e que despois poden formar carreiras en equipos ciclistas profesionais. O noso amor ao deporte sempre vai relacionado ao deporte base, ao deporte aficionado, ao deporte escolar. Entón, dende aquí, moitas gracias ao Concello de Tui por pensar en nós, por este recoñecemento, moi orgullosos. Gracias. Continuamos agora co Premio do Deporte Tudense á promoción do deporte base. Para entregalo solicitamos a presenza do presidente da Federación Galega de Atletismo, Isidoro Hornillos. O premio do deporte tudense á promoción do deporte base é para O Club de Patinaxe Artístico Ribex. Recolle o galardón a súa directora técnica, Carolina Figueroa. O Club Ribex conta nestes momentos con máis de 185 practicantes entre socios do propio club e as escolas deportivas da Deputación. En poucos anos conseguiu situar a patinaxe artística entre as preferencias deportivas dos tudenses. Carolina, como se consegue en tan pouco tempo de actividade en Tui contar cun un número tan elevado de participantes? Yo creo que con mucho trabajo por parte de los deportistas, entrenadores y junta directiva, con la ayuda, por supuesto, del Concello. Este año muy especialmente quiero dirigirme al Mono porque fue un año duro para todos y él tuvo un apoyo importante. No me quiero olvidar de Diego, que creo que todos los deportistas tudenses creemos que es muy importante para todos y muchísimas gracias. Toca agora facer entrega do Premio Deporte Tudense Promesa Masculina. A entrega vai corresponder a Alfredo Bea, presidente da Federación Galega de Piragüismo. Os méritos son tantos e de tantos que é realmente complicado tomar unha decisión. O xurado, tras deliberar, decidiu que o premio Deporte Tudense Promesa Masculina é para Alfonso Domínguez, entre outros moitos méritos, este ano conseguiu o terceiro posto no Campeonato do Mundo de Piragüismo Júnior en C4. Que supón para ti ter acadado este resultado no Mundial e cales son as túas metas para a próxima temporada? Bueno, pues para mí este resultado en el Mundial fue un impulso extra para seguir adelante y seguir creciendo como deportista. Y la próxima temporada espero estar entre los mejores en las competiciones internacionales y apuntando más alto espero estar en los siguientes Juegos Olímpicos, ya que estos no creo que lleguen. E proseguimos cos deportistas promesa, neste caso co Premio Deporte Tudense Promesa Feminina. O responsable de facer entrega vai ser Enrique García, comandante naval do Miño. E o premio Deporte Tudense Promesa Feminina recae en Silvia Leiras, campioa de España de esquí náutico e campioa de España de balonmán infantil coa selección galega. Boa noite, Silvia. Creo que a pregunta é obligada. En que deporte te sentes máis cómoda? Eu séntome máis cómoda co balonmán, pero tamén fago máis deportes, hai tempo de cambiar, pero Aínda es moi nova, hai moito tempo para cambiar, sí. Sí. Bueno, eu quería agradecer ao Concello de Tui por este premio, aos meus pais, á miña familia e sobre todo ao meu irmão, que sen el non estaría neste escenario agora mesmo. Moitas gracias. Neste ano, teñen desaparecido persoas importantes para o deporte en Tui. Queremos lembrar aquí a figura de Raquel Bautista, xogadora de balonmán, membro destacado do Club Balonmán Tui, e de José Millán, delegado dun dos equipos do Club Balonmán Tui desaparecidos, como decía, este ano. Imos falar agora de outra mención honorífica, recoñecer a figura dunha persoa de trascendental importancia no deporte tudense vai ser o noso obxectivo nos próximos minutos. A súa foi unha aportación clave para ter un clube de piragüismo como temos agora, o Kayak Tudense. Pero, como comprobaremos a continuación, non se cinguiu só a un deporte. A natureza é moi dada ás exhibicións. Cando se empeña en concentrar algunha das súas forzas, faino dun xeito absolutamente deslumbrante. Así podemos atopar demostracións de toda a súa capacidade nos diversos reinos que a compoñen. Cando isto ocorre, o normal é que atopemos exemplares capaces de atesourar forzas, atractivos, enerxías ou beleza. Nun ser humano, atopámonos con persoas que van deixando tras deles unha estela, un camiño, no que van quedando engaiolados todos aqueles que se cruzan con elas. Eduardo Sousa é unha desas persoas, unha forza da natureza capaz de arrastrar con el a todos os que o quixeran escoitar, capaz de asumir retos aparentemente imposibles, capaz de acadar metas e nunca facelo en solitario. Fuerza, fuerza, luz, empuje, determinación. Todas las palabras que pueda usar son sinónimos, ¿no? Son sinónimos de lo mismo, de ir hacia adelante siempre. Y además de ir hacia adelante de una forma muy determinada, que es con zancada larga, con una zancada larga, sabiendo con mucha seguridad sobre todo lo que hace o lo hacía. Que era una persona de estas que solo ves dos o tres en tu vida, estas de que son transmiten superación, que todo es posible, que los límites los marcas tú y que vamos, en sí mismos como un manual de autoayuda. Es una persona que, o era una persona especial, donde se fusiona la relación de la amistad y el amor. Es una mezcla entre las dos cosas. Una persona con la que interactúas de manera diferente y donde su inocencia se convierte en algo mágico. Seguridad, cercanía, empatía, comunicación,. El ganas de hacer cosas, siempre intentando innovar y de alguna manera, pues, aunque tú no estuvieses en su esfera de actividades, pues sí que pues esa pasión que mostraba por todo lo que ideaba, todos sus planes, pues de alguna manera pues te hacía partícipe de ellos, ¿no? Para mí él ha sido un mentor, alguien que me ha guiado hasta donde estoy ahora y que bueno, pues por circunstancias que se dan en la vida, pues, te deja solo y tienes que seguir tú. Lo que pasa que él lo hizo de una manera tan buena y tan consistente que creo que el camino que personalmente a mí me marcó, creo que es el que debo de seguir y creo que está tan bien definido que no voy a tener ningún problema en continuarlo. Era una persona que todo lo que se proponía, pues si podía, lo conseguía con constancia y que era moi trabajadora en lo de él y en todo, o sea, que era una persona que vamos, y valía mucho pa eso. Tú Puedes ser lo que quieras ser, ¿no? Que depende de ti, no depende de... No, es que tú búscate un objetivo y lucha por él, ¿no? Eso es, probablemente la principal, desde mi punto de vista, la principal, vamos, lo más atractivo de Eduardo Sousa. Tenía esa capacidad, ¿no?, de rodearse, pues, de mucha gente y de transmitir eso, cercanía, amistad y seguridad, ¿no? Sí, era exigente, pero era tan bueno que sabía hasta dónde exigir y lo que exigir de cada uno. Entonces eso a mí me ayudaba. Yo diría que Eduardo era una persona que transmitía magia, tenía esa capacidad de convertir la adversidad en oportunidad, tenía esa capacidad de soñar, ¿vale? Y de convertir y de hacernos creer a todos en los sueños y soñar en voz alta y compartir los sueños. Entonces todo eso se convertía en fuerza para llevar proyectos adelante, para llevar ideas adelante y sin duda para compartir toda esa fuerza con valores muy marcados. Pues sí, líder, ¿por qué no? Líder, si lo entendemos, no como el que está por encima de todos ordenando, sino el que desde abajo consigue reunir una base suficientemente plural para formar equipos. Eduardo era una persona de trabajar en equipo, de trabajar mucho en equipo. Aunque siempre él tenía siempre una, como su voz, estaba, es, era, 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 imponía el tono de voz, pero no la autoridad de lo que decía tenía que ser lo que fuese, sino como su opinión, siempre la daba clara y con la voz alta. Eduardo foi todo o que se propuxo ser: locutor de radio, árbitro, piragüista, atleta, presidente do kayak, crítico literario, experto en salsa, empresario, amigo e sobre todo foi el mesmo. Todo lo que hace lo hace con tanta pasión que disfrutó muchísimo y nosotros, bueno, íbamos todos los domingos, iba a radiar el partido siempre del Celta, cuando jugaba fuera, y cuando no, pues en casa. Y bueno, yo me pasaba allí las tardes con él y la verdad es que le encantaba la radio. Diferentes fases de una misma personalidad que era comerse los días, de que no le perdonaba un minuto a, no le perdonaba un minuto a la vida. Siempre en sentido positivo, no porque tuviese ninguna rencilla con ella, sino que Le parecía tan fantástica la oportunidad de poder vivir y se sentía además afortunado de todo lo que le rodeaba. Yo creo que era feliz en el fútbol, pero viéndome a mí. Solo los domingos que me iba a ver a mí era feliz. Yo creo que ahí es donde más feliz era. Le quedarían muchas cosas por hacer y muchas cosas por ver, porque por sus hijos, porque bueno, ver crecer a Lola, que es la pequeña, y ver a Edu, pues que estaba orgulloso de cómo era, por su fútbol, por sus cosas. Y bueno, Edu ahora está pasando una etapa un poco tal y lo echa mucho de menos. Desde que estuvo enfermo, el hueco se fue haciendo un poco más grande, un poco más grande, un poco más grande. Evidentemente ahora que no está, el hueco es tremendo. Pero sí que se nota mucho su falta y sobre todo pues, él era capaz de estar presente en uno sin estar físicamente en el sitio. Al principio ese hueco es una falta tan grande que como no hay nada que la supere, no, que la llene, y como tienes que saltar por encima de ese hueco y te parece un foso tan grande, no se pasa nada bien, no se pasa nada bien. Es más, yo creo que no estoy dispuesta a superar eso. Puedes pensar que esa fase hay que superarla, yo no estoy dispuesta a superarla. Quiero que se quede ahí. Son como esas cajitas, ¿no?, en las que uno guarda las joyas de la abuela, los mejores recuerdos. Ese hueco yo también lo quiero para mí. Para mí, no sé, para mí es un héroe. Para mí es un héroe. Sí, ¿verdad? Muchísimas gracias. Ben, e despois deste momento tan emotivo, continuamos, porque aínda nos quedan máis premios que entregar. En este momento solicitamos a presenza de Joe Arlauckas para facer entrega doutra mención especial. Joe, se nos acompañas no escenario. Achegámonos neste caso a un proxecto que recolleu a solidaridade dos clubs tudenses e serviu para facer que un grupo de nenos malienses puideran disfrutar co deporte en mellores condicións. O proxecto Mali foi unha acción solidaria Na que participaron os clubes deportivos de Tui e que serviu para enviar a Koulikoro, unha localidade de Mali, uns 100 kilos de roupa deportiva baixo a coordinación de Marcos Salvado. Os nenos desa poboación recibiron equipacións dos clubes tudenses coa que practicarán deporte nunha zona de alta natalidade e na que as familias sofren importantes carencias. É de salientar a magnífica resposta tanto por parte das directivas dos clubes tudenses coma dos deportistas, que fixeron posible esta aportación que recibiron os nenos malienses con ilusión, converténdose nun alicente máis para a práctica do deporte. O proxecto Mali pode considerarse unha gran acción solidaria do deporte de Tui. Pois Esta mención especial é para Marcos Salvado, falamos do proxecto Mali. Bueno, Marcos, cóntanos como foi a experiencia deste proxecto e a experiencia cos nenos. Bueno, gracias a todos. Me siento pequeño al lado de este gran deportista y del reportaje anterior. Fue un privilegio poder gozar de la gratitud de toda esta gente allí y poder gozar de la gratitud del TUI aquí. Muchas gracias a todos. Moitísimas grazas. Por primeira vez nesta gala imos entregar un recoñecemento aos deportistas veteranos na cidade, tanto na categoría feminina coma na masculina. Comezamos polo premio Deporte Tudense Veterá Feminina e para a súa entrega chamamos a José Luis Pérez, vicepresidente da Federación Galega de Baloncesto. A gañadora deste premio ten tantos e tantos méritos que o máis doado é resumilos neste vídeo. Con Marisa Giráldez estamos diante dunha muller que durante toda a súa vida estivo ligada ao mundo do deporte. Hoxe en día nos parece algo moi habitual, pero nos anos nos que comezou a súa carreira deportiva non o era tanto. A pesares de todo, foi quen de abandonar momentaneamente o deporte para dedicalo á súa familia e retomalo máis tarde ata os nosos días. Xogou o baloncesto un total de 7 temporadas completas, sendo campeona de España e mellor xogadora no torneo no ano 1967 xogadora do Celta de Vigo de baloncesto do 69 ao 71. No ano 1974, sendo xa nai de dous fillos, comeza a súa andaina no bádminton, gañando diversos torneos. No 75 achégase ao mundo do tenis, onde acada o Campeonato Absoluto de Galicia no 76 e un gran número de torneos nos que participa. No ano 91 pasa a veteranos, gañando a Copa Ibérica en Vilamoura para comenzar o Campeonato Galego de Veteranas ou ata 7 vitorias noutros tantos campeonatos ibéricos. No 2005 comeza a xogar o golf e xa no 2007 consigue os primeiros títulos ata o ano 2012 no circuito hispanoluso Viaxes Halcón. E créanme vostedes si lles aseguro que resumimos e moito o seu currículum deportivo. O premio é para Marisa Giráldez, a gañadora deste Premio Deporte Tudense Veterá Femenino. Bueno, Marisa, acabamos de ver toda unha vida dedicada ao deporte, pero ademais ti non botas a toalla porque sigues e me contan que non paras porque agora eres profesora de bádminton. Bueno, tenemos ahora un club, eh? Donde están los padres sobre todo vinculados y estamos 2 o 3 personas ayudando, entrenando. Entonces animo a todo el mundo, esta es una plataforma estupenda que aparte de por mi trabajo, por mi profesión, todos tenemos que hacer deporte. Así que desde 0 años hasta, mira ya los que tengo yo, hasta los 90, hay que hacer deporte. En Tui hay muchísimas opciones de deporte, cada niño que escoge el que más le guste, y el que tenga dudas, pues que se venga para el club de bádminton, que va a estar de maravilla. Moi ben, Marisa. Vas enhoraboa. E toca agora o premio na categoría masculina, este premio Deporte Tudense Veterano. A entrega neste caso vaina facer a concelleira de Cultura de Tui, María José González. Pedimos que nos acompañe. E o premio é para Abelino Martínez, que na súa etapa de veterano foi medalla de prata do Open Internacional Cidade de Lisboa, bronce no Campeonato Nacional Portugués, prata na Copa de España e ademais en anos anteriores acadou tamén grandes resultados en campeonatos europeos na categoría máster. Hai que sorprender, Abelino. Bueno, satisfeito con estes todos os premios que vais acumulando, currículum e ademais aí, bueno, tamén moi en activo, continúas no mundo do judo. Sí, hai que seguir, eu estou moi contento no judo, o judo me enseñou moitas cousas na miña vida, respeto, que se está perdendo casi ahora moito, pero bueno, respeto, amistad, compañerismo, gratitud, que quero agradecer, pois, ante todo, ao xurado, ao Concello de Tui, á Cámara de Valença, a miña familia, por suposto, ao Judo Club Valença, que me acolleu estupendamente cos brazos abertos, ao Judo Club Tudense, que estamos empezando, e a toda a xente que me quere e me apoia, pois son os colaboradores, eles xa saben quen son, e nada, vou a seguir mentras o corpo aguante. Pois esperemos que sexa moito tempo. Moitísimas gracias. Noraboa. Nesta gala tamén se recoñece o labor das entidades deportivas que hai na cidade e para entregar o Premio Deporte Tudense Entidade Deportiva solicitamos a presenza de Chelo Besada, deputada provincial de Deportes. En esta ocasión, o xurado decidiu outorgar o premio Deporte Tudense Entidade Deportiva a O premio é para O Tide recolle o premio o seu presidente, acompañado polos 11 capitáns dos equipos das distintas categorías, premio que reciben polo traballo realizado na organización dos clubs nas distintas idades con equipos federados, como dicíamos, ata en 11 categorías. Bueno, pois aquí temos o presidente do club acompañado, neste caso, dos capitáns deses 11 equipos que teñen federados. Facemos entrega dese galardón. Elías, cóntanos como é o traballo que se realiza para poder contar iso con ata 11 equipos federados nestes momentos no club. Bueno, o traballo é un traballo grato, eso sabía. Sempre que se traballa con nenos é un traballo moi grato. É duro tamén porque teis que ter moitos medios para poder conseguir todo isto, non? Pero bueno, ao mismo tempo o que teis é que rodearte dun grupo de traballo bo para poder lograr. Iso é o que temos nós. Temos un grupo de traballo moi bo, temos unha serie de monitores moi bons, temos xente boa e competente, e con iso conseguimos chegar a conseguir o que conseguimos. Isto de ter aquí a xente sempre é un respaldo, non? Ao final os nenos son os que te axudan a seguir traballando. Hai que agradecer tamén a xente que colabora con nós, é dicir, desde fai 7 anos que se fixo o cambio de directiva, con ese cambio de directiva conseguimos pois reestructurar, conseguir todo isto, non? Ese cambio de directiva, pois, hai que agradecer públicamente aquí ao seu anterior presidente, a Jesús González, hai que agradecer a José Manuel Quintana tamén, e logo, pois, hai que agradecer a toda a xente que colabora no club. Eu quería agradecer especialmente á actual directiva tamén, porque sacrificamos moito traballo, a familia, moitas horas arriba no campo, deixando a familia de lado, e iso sempre é duro. As mulleres sufren, os familiares sufren, é unha situación bastante complicada a veces. Pero bueno, logo o fruto sempre está aí, é importante. Podemos presumir de que en Tui, no Tide, de 22 xogadores da plantilla, 18 salen da casa. E iso para nós é sempre un motivo de orgullo. Quería darlle as gracias ao xurado por pensar en nós. Quería agradecerlle a Lano e sobre todo a Diego tamén, porque foi o que nos fixo a xestión esta para poder subir esta xente toda aquí, porque en principio iba a subir eu solo, pero bueno, mellor respaldado. Quería tamén, xa se me foi a olla. Bueno, simplemente darlle as gracias a todo o mundo. Ah, xa me acordei. Quería saludar a Edu, que anda por aí, Junior. Quería saludar a Sara, que vai a ser premiada. Me anticipo, pero bueno, non pasa nada. Quería saludar a Sara porque con 14 anos entrenou comigo por primeira vez federada, e iso para min é un orgullo. E tamén darlle a noraboa a todos os premiados. Moitísimas gracias e noraboa. Gracias. Buenas noches, Tui. Somos Único y Chronic. Yo soy único, estoy al micro. Mi hermano Chronic a los platos, aunque aquí en Tui también nos conocéis por Pedro y Óscar. No saben aún si llevarnos a la cruz o al podium. Las bellas en la cota hacen currículum. El viño es el mare nostrum. Aquí todo se lo lleva la corriente ad infinitum. El último viaje a Taibur levantaba sospechas que dominara el trivium. Dejar huellas sobre piedras el sumum. Pero hay que escribir con sangre hasta en el postscriptum. Aumenta el zoom. No son las mismas fotos en otro álbum. Llevo un año de scriptorium, no de solarium. No podría solo, único y Chronic siempre fue plural y a tantum. Avanzar es de sentido común. Dame pumba, la libreta al vademecum. Antes de sentir cogito ergo sum. Mejora muere no es un mantra, es un ultimátum. El escenario es el sancta sanctorum. Represento extraperlo per secula seculorum. Mueven al hijos de Soma y Procium. Solo un mástil ondea en medio del mare magnum. Mi guerra interna como la de Gollum. Parece que vivo en un guión de Peplum. Me cubre las espaldas mi factotum. Velando las armas hoy, mañana para bellum. Muchas gracias por venir esta noche a vernos a nosotros y a dejar al deporte también. Vamos a seguir con esto. No sé si hay muchos oyentes de rap habituales por aquí, pero bueno, por lo menos podemos mostrar parte de nuestro trabajo. Llevamos ya bastantes añitos haciéndolo esto, pero bueno, en casa se está bien, es la primera vez que estamos aquí en el área. Estilo sobre el alma bajo el cielo, estoy reduciéndolo todo al mínimo. Palabras a sinónimos, emociones anhelos, el túnel de la evolución un simple homínido. Genealogía del pensamiento, en un segundo se condensan cientos, bienvenido a mi mundo. Inferencias, analogías, interferencias y cambios de rumbo mientras me voy deshaciendo. El ambiente cargado de dióxido y de ansias, expulso tóxicos con los sentidos drogados. La lectura al no trópico, la escritura rastrea las causas, la pintura transmite el legado, la telaraña neuronal protege el núcleo, accedo al mediante Toledo, todo ese bucle, oh, cortando la ventilación del búnker, Oscar destila la esencia desde la jukebox, yo trabajando los sueños en el yunque, con más proyección yankee que un precolombino, que le jodan a la blanquiazul de Galicia, represento un cielo gris en el paisaje descolorido, fuera llueve, dentro brainstorming, remonto el reguero hasta que encuentro la nieve, el manantial bajo el hielo como el suomi por encima, mis joyas esculpidas en alto relieve, busco la fuente de las ideas, peregrinajes forzosos por todas mis líneas, los silencios apneas, la mente se abre como las orquídeas, no sé creer pero sí crear, busco la fuente de las ideas, peregrinajes forzosos por todas mis líneas, los silencios apneas. Al final solo hay silencio y libertad de expresión real, sin que la presión social pueda tasar el precio de una creatividad sin prejuicios, la comprensión un privilegio y no comercio y sin tráfico. El arte sin más finalidad que el arte, la sensibilidad de la primera impresión. La complico y os conciencio de la esterilidad del descarte, but I keep it simple, son. El límite de mi mundo es la frontera de Wittgenstein, al otro lado una realidad cualquiera. La verdad libera, no el saberse controlado, comprobadlo. La vida en viñetas de Liechtenstein, reproduzco imágenes, si no las entiendes mejor que imagines la fuente una vorágine de causas y conceptos vírgenes. Isolation is the key, escrito en Los Ángeles. Me resigno a la soledad del demiurgo con la ambición velada de un megalómano. Salir de mi urbe, soñar en mi turno, hacer de la catorce el signifories de los Romanov. Fuera nieva, dentro me deshielo, el agua busca el mar sin esperar que llueva. Sobre la superficie el color del cielo, por debajo el sendero que quedó trazado por mis huellas. Muchas gracias, Tui. Me gustaría un momentito para explicar un pouco cómo hacemos estas cosas, de que, bueno, mi hombre Óscar es el encargado de todo lo que suena y él lo hace en su casa, cogiendo samples que son muestras de otras músicas y combinándolas de una forma, bueno, pues que nos da este sonido único. Y yo en mi casa, pues, me dedico a echarle horas frente a un folio hasta que al final sale algo con sentido. Vamos con lo siguiente. Gracias. Esta canción se llama Muy Lejos y será el single de nuestro próximo disco que ya tenemos casi preparado. Bueno, espero que os guste y que vengáis conmigo. La cuestión no es hasta dónde puedo llegar yo, hasta dónde puedo llevarlo. Muy lejos. La cuestión no es hasta dónde puedo llegar yo, sino hasta dónde puedo llevaros. Muy lejos. Pasaron muchos años para demostrar que sí se podía llegar más alto sin subirse al podio. Ellos todavía cuentan los peldaños, hablando de apostar cuando ya lo he invertido todo. Aprendimos sobre la marcha, como iba a ser si no. A las 7 a.m. mi cara es arte abstracto. El tiempo de jugar ya terminó. Solo quedan miles de hojas y muy pocos contactos, bro. Desde abajo pasando frío cada invierno, no empezar casa por el tejado. Conflictos internos, intento integrarme donde el talento de verdad es ignorado. No les culpo que yo crecí sin referencia, pero así con los ojos lo que escupo es ciencia. Si hay interferencias es por todo lo que me he alejado. La cuestión no es hasta dónde puedo llegar yo, sino hasta dónde puedo llevarlo. Muy lejos. La cuestión no es hasta dónde puedo llegar yo, sino hasta dónde puedo llevaros. Muy lejos. Cuando desembarcas hay una luz cegadora y los recuerdos se estancan. ¿Dónde estoy ahora? Aquí. La profundidad es tanta que se ahogan, pero no perdí el ancla en las nuevas olas. Soy la fuerza motor haciendo palanca. Las pirámides no se levantan solas. Les doy cultura para que elijan, para que busquen capas de lectura entre las rendijas, broda. Por más que lo depure no lo aprecian. En mi gravedad el significado es inercia. La verdad es solo búsqueda, pero quiero el plus que da comprender su ausencia. Estoy años luz, pero mi sombra se mueve despacio. Lo que oyes tú son resonancias. ¿Cómo saber si lo que mido es tiempo o espacio? Cuando lo único que siento es la distancia. La cuestión no es hasta dónde puedo llegar yo, sino hasta dónde puedo llevarlo. Muy lejos. La cuestión no es hasta dónde puedo, sino hasta dónde puedo llevaros. Lejos. Muchas gracias. Vamos ya con la última. Pues vamos a meter un poquito más de caña. Esto es de lo más duro que tenemos. Se llama ¿Qué decís de? A ver cómo suena. Espero que den los cimientos. Único y Chronic, Pedro y Óscar, muchas gracias. ¿Qué decís de? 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 Dame de comer amor que ya tengo hambre y me faltan manos, por eso me conecto al cable. Pa' sentirme humano necesito calentar sangre a través de constantes vitales en el tímpano. Desgaste lo constato en cada párrafo. Lógico que se cansen antes de que lo haga yo. Mi flow no es halagador, es cortante a las malas peores. Armagedón al paredón los farsantes y yo sobrevivo en otro auricular. El micro conectado al cordón umbilical. Por eso lo saco del vientre, porque no domestiqué a la serpiente y tengo su la mandíbula. No puedo capitular, no es fácil tumbar la versión que cuenta la partícula. No pueden ni articular palabra, ¿qué coño sabrán de perfección circular en una cuadrícula? ¿Qué deciste? ¿Qué deciste? ¿Qué deciste? ¿Qué deciste? ¿Qué deciste? ¿Qué? No lo traje los jefes, pero me entrené a esto. Me acuesto cada día pensando que se creen, ¿eh? No saldré en Premiere, pondrá mi nombre en trenes. Si estoy enfrente del micrófono, me meten, tengo flows que no estrene. Con el estrés de quien tiene hijos y los ve crecer y nunca aprenden. Quieren que demuestre lo que ella juguetee con métricas terrestres. El mejor método es este, ¿ves? Sembré desde que me adiestré en un entorno insiebre. Ellos ser o cualquier otro en sí célebre. Delira con 36 de fiebre, no me da gata por liebre, men. Cumplo la paradoja del orfebre. Estoy hecho de un metal que aún no quebré, pero hago que tiemble. El resto es fe, como siempre. Quiero que me escuchen y sepan por qué no me integré. ¿Qué decís de? ¿Qué decís de? ¿Qué tú? ¿Qué decís de? ¿Qué decís de? ¿Qué decís de? ¿Qué? Desprendo y arrastro fe, imposible es que la trasquen a menos que... Estoy haciendo que mis fantasmas hablen, ellos todavía saben lo que yo ya no sé. Pero estoy dándoles un techo sobre mi alma, solo quieren calma y un lecho bajo los árboles. El derecho que reclaman por lo que han hecho ya, pero pueden dar más el pecho que haya los diástoles. Esto es todo. Muchas gracias. Muchas gracias a José Font, al Concello de Tui y a todos los que habéis asistido. Muchas gracias. Moitas grazas A Único e Chronic pola súa actuación hoxe aquí. Moitísimas gracias, decía, a Único e Chronic pola súa presenza tamén nesta gala do Deporte 2015. Entramos agora pois case xa na recta final desta gala, nos quedan aínda premios por entregar, e será o que vaiamos a facer a continuación. E a carón dos deportistas, e nos clubs hai un papel de gran relevancia, como é o dos adestradores. Deles depende en boa medida a marcha dos clubs e os éxitos logrados, aínda que moitas veces os éxitos son dos equipos e os fracasos dos adestradores. Para entregar o seguinte premio, imos a pedir que nos acompañe aquí no escenario Ana Rodríguez, que é exxogadora de balonmán da Primeira División Nacional. Ana. E o gañador do Premio Deporte Tudense Adestrador 2015 é para Jaime Alfaya Solla, Premio Tudense Adestrador 2015, por ter ascendido o equipo de balonmán Tui á División Autonómica. Bueno, Jaime, o ano pasado quedábades aí ás portas do ascenso, este ano por fin logrouse. Isto é todo un éxito para o balonmán tudense. Si me permites, empezo por o agradecemento a dúas cousas moi importantes para mí. Primeiro, dedicarlle ao equipo. Sin o equipo, sin un grupo, isto nunca se consigue. Entón, quero compartilo con eles. Non poden subir aquí porque non me nomeasten a min, pero é o premio para eles tamén. Para todo o equipo, senior masculino, a temporada pasada. Segundo, como antes ben decía un compañeiro que subiu aquí, a familia, porque é a familia a que sacrificas, a que lle roubas tempo, a poder dedicarte a túa pasión, no? É a que te sinta de túa ausencia, porque claro, marchas a adestrar, marchas a xogar fora, é sempre a que está sufrindo a túa falta e a que lle roubas o tempo, vale? E despois de responder a túa pregunta, pois, oye, para un equipo xoven de senior masculino que na cuarta tempada que se constituye suba de categoría, pois claro que é un éxito. De onde parte, na miña modesta opinión? Parte de que no anterior ano, no, ver que había unha posibilidade, que estábamos aí ás portas, que uníndonos máis, xogando máis xuntos, tendo máis ilusión, con máis esforzo e un poquinho máis de traballo, pero sempre xuntos, no? O ano seguinte saímos moi convencidos de que podíamos conseguilo e o conseguimos quedando nas dúas competicións, tanto en Liga como en Copa, campións. Pois noraboa, noraboa tamén por este premio. Grazas. Nos restan por entregar agora dous premios individuais. O deportista tudense 2015, tanto na categoría feminina como na masculina. Comezamos polo apartado feminino, cuxa entrega vai corresponder á presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva. Se nos acompaña, por favor. E a galardoada co Premio Deporte Tudense 2015, Deportista Feminina e Sara González Rodríguez. Ela hoxe non nos pode acompañar, polo que vai a recoller o premio a súa nai, María del Mar Rodríguez. Sara González, ou como ela se denomina, Sara Tui, esta temporada 2015-2016 fichou polo Granadilla Sur, equipo de primeira división de fútbol nacional feminino de Tenerife. Estivo presente recentemente no once ideal da Liga de Fútbol Feminina, e aínda que hoxe, como dicíamos, non pode estar aquí, recolle o premio a súa nai, si nos deixou este saúdo. En primer lugar, quería dar las gracias al Ayuntamiento de Tui, a la Concejalía de Deportes por recibir este premio. Aunque no haya podido asistir por motivos deportivos, pues que es un orgullo enorme, que mis inicios han sido en Tui, en la escuela del TIDE, y que esto que solo será el principio para que muchas niñas se animen a hacer deporte, a jugar al fútbol, que al final esto no solo es cosa de hombres y que nada, que muchas gracias y un abrazo enorme. Noraboa a Sara e, por último, imos co premio Deporte Tudense Deportista Masculino 2015. A súa entrega vaina realizar o alcalde de Tui, Enrique Cabaleiro, se nos acompaña. Este premio Deporte Tudense Deportista Masculino 2015 recae en Roy Rodríguez, campeón do mundo sub-23 en K1 e en K4 1000 metros, pertencente ao Club Kayak Tudense. Bueno, Roy, ti temos que decir que repites porque o ano pasado fuches tamén Premio Deporte Tudense, o ano pasado un premio que compartiches con Gustavo Rodríguez, este ano novamente galardonado, e miramos xa cara 2016, ano olímpico, cales van a ser os obxectivos? Bueno, en primeiro lugar, é unha honra que o Concello de Tui e os organizadores desta gala me galardonen con este premio, porque sei que hai un montón de deportistas en Tui e merecer por segundo ano consecutivo este premio é unha gran honra, a verdade. E o ano que vén, bueno, aínda queda tempo e pode pasar moitas cousas. Moitísimas gracias. E agora lle imos a ceder a palabra ao alcalde de Tui, Enrique Cabaleiro. Grazas. Presidenta da Diputación, Carmela Silva, diputada de Deportes, Chelo Besada, concelleiro de Deportes, Laureano Alonso, presidentes das distintas federacións deportivas, compañeiros e compañeiras de corporación, familia do deporte tudense, hoxe, sen ningunha dúbida, estamos asistindo a unha noite máxica, a unha noite ilusionante, na que acabamos de comprobar e de observar como o deporte tudense goza de unha moi boa saúde. E goza de unha moi boa saúde porque moitas persoas se implican día a día en que moitas persoas pois poidan disfrutar dunhas distintas modalidades deportivas e facelo nas mellores condicións posibles. Esta gala non é máis que un recoñecemento humilde, un recoñecemento simbólico, pero sí necesario, o inmenso sacrificio que fan os deportistas, que fan as súas familias, que fan os seus adestradores, que fan os directivos dos clubes que patrocinan o deporte e daquelas entidades de índole privado que aportan e fan aportacións importantes para que a práctica deportiva neste concello siga sendo un referente importante. Hoxe podemos decir, sin ningún tipo de dúbida, que a práctica das distintas modalidades deportivas no Concello de Tui forman parte dese pilar básico que constitúe, sin ningunha dúbida, a proxección internacional deste Concello. Nos temos que sentir moi orgullosos porque, gracias ao esforzo de moitas persoas, este Concello ten unha proxección internacional. Ten unha proxección internacional no ámbito da práctica deportiva, no ámbito dos éxitos acadados nas prácticas deportivas, como tamén temos proxección internacional, sin ningún tipo de dúbida, cando exportamos pois talentos no mundo da música, talentos no mundo da cultura e, sin ningún tipo de dúbidas, tamén talentos no mundo do deporte. Desta gala sí quería transmitir dúas reflexións importantes. Por unha banda, a primeira sería o feito de que un concello de menos de 20.000 habitantes, non chegamos aos 18.000, sexa capaz de aglutinar tantas e tantas modalidades deportivas. Iso é posible cando todos aunamos esforzos, cando todos sumamos vontades, somos capaces de conseguir aquilo que nos propomos. Podemos decir que cando queremos, sin ningún tipo de dúbida podemos. E o demostrado hoxe, esta noite, nesta gala, así o fai ver. Temos que ser conscientes, ademais, que acabamos de atravesar e estamos atravesando pois momentos, dende o punto de vista económico e financieiro, especialmente difíciles, e a pesar da dificultade do momento, a práctica deportiva en Tui non só non menguou, sino que cada vez vai moito máis. E iso creo que é unha reflexión moi importante, repito, para que cando somos conscientes e que nos propomos que o noso concello e todo o que ten que ver con el tire para adiante, que o podemos conseguir. Hai outra reflexión tamén que quería trasladar, e é que cando observábamos as imaxes dos deportistas practicando as distintas modalidades deportivas, hai tres elementos que nos singularizan de forma especial e que tamén nos poñen no mapa internacional. Son, por unha banda, o río Miño, por outra banda, o casco histórico desta cidade e o Monte Aloia. Son esos tres elementos transversais que nos fan sentir orgullosos, que plasman a nosa realidade. E aquí sí que temos que facer un chamamento especial a todos os que sentimos e queremos esta cidade, especialmente, como non, os que temos responsabilidades de dirixir a administración neste momento, de que temos que levar adiante cantas medidas sexan necesarias, cantos esforzos sexan precisos, para que eses elementos singulares dos que nos sentimos enormemente orgullosos, que nos poñen na esfera internacional e que todos aqueles que nos visitan admiran, como admira e o mostrou esta noite pois Joe Arlauckas, a quen lle quero agradecer de todo o corazón que sendo unha persoa de fora queira tanto e tanto a esta cidade, pois todas as persoas que nos visitan, que se sinten atraídas por esos elementos, teñamos a responsabilidade de cuidalos e de transmitilos ás xeracións vindeiras, igual que os nosos antepasados nos lo transmitiron a nós, para que os deportistas do futuro e as galas do deporte do futuro poidan tamén plasmar esas imaxes, eses medios naturais e ese rico patrimonio nas mismas condicións co que nos atopamos nel. Quería tamén facer unha mención especial, xa se fixo pois a figura de Eduardo Sousa e, como non, a todas aquelas persoas que dedicaron unha parte importante da súa vida a que o deporte tudense hoxe sexa motivo de orgullo para todos nós, persoas que co seu esforzo e co seu sacrificio fixeron isto posible, todas esas persoas que xa nos atopan entre nós, alí donde estén, teño a plena seguranza de que esta noite se sentirán inmensamente felices de que o traballo que fixeron non caíu en saco roto, sino que foi un traballo do que hoxe estamos recollendo, sin ningún tipo de dúbidas, os seus frutos. Xa para rematar, tamén quería pois agradecer, como non pode ser de outra forma, aos traballadores do Concello, aos traballadores do Departamento de Deportes, a Diego, aos traballadores deste teatro, que están traballando moitísimas horas, que están facendo un esforzo importante para, e que fixeron ademais un esforzo importante para que esta gala puidera ser todo un éxito. E tamén dentro deste recoñecemento quería facelo dunha forma personal e especial a figura do exconcelleiro de Deportes Nicolás Lorenzo Montes, porque no seu momento tuvo a brillante idea de que había que facer un evento que recoñecese os éxitos e o traballo no mundo do deporte neste concello. E E agora xa para clausurar esta gala vou a pedirlle á presidenta da Diputación de Pontevedra, Carmela Silva, que proceda á clausura da mesma. Moitas grazas. Alcalde de Tui, concelleiras e concelleiros, autoridades civis e militares, amigas e amigos, deportistas, homes e mulleres do mellor mundo, o mundo do deporte. O deporte é esa actividade que permite que sepamos traballar en equipo, que coñezamos os méritos que se alcanzan despois de un grandísimo esforzo. O deporte é ese espacio donde nos formamos en valores e en principios, donde nos facemos persoas, donde aprendemos a competir, pero ao lado do outro ou da outra. O deporte é das mellores actividades do ser humano. Eu diría que xunto á cultura a máis importante, porque permite que sexamos capaces de avanzar e de convertirnos en grandes persoas, ademais de que é fundamental para a nosa vida, para a nosa saúde, para estar en forma e estar ben. Por eso, alcalde, concelleiro de Deportes e demais concelleiras e concelleiros, esta gala do deporte tudense é unha extraordinaria idea, porque temos a obriga, como sociedade, de recoñecer aqueles que fan deporte, que deixan moitas horas da súa vida, moitas veces, a meirande parte das veces, a cambio de nada, para que nesta sociedade cada día máis nenos, nenas, rapaces, adultos e adultas fagan deporte. Eu son nai dunha deportista. Ese deportista pois tuvo a sorte e o privilexio de poder convertirse nun deportista de élite. Eu sei o difícil que é convertirse nun deportista de élite en calqueira das disciplinas do deporte, pero máis difícil que convertirse en deportista de élite, moito máis difícil é ser entrenador, adestrador, traballar como voluntario polo deporte, estar no deporte base e, permitídeme, moito máis difícil é ser muller deportista, porque os atrancos son moito maiores e eu me tedes que permitir que o diga porque teño un firme compromiso con que as mulleres cada vez poidan participar máis activamente no deporte, ter máis presencia, e para eso é necesario poñer recursos. E tamén me quero acordar dos discapacitados, que tamén teñen máis dificultades co resto da sociedade para facer deporte e que tamén temos que apoialo. Eu hoxe me sinto tan orgullosa de estar aquí en Tui e, alcalde, moitas gracias por permitirme que eu clausure esta gala do deporte tudense, porque, de verdade, creédeo, creo que a xente que se adica ao deporte son o mellor que temos na sociedade e merecen o noso recoñecemento e o noso aplauso. E non quero acabar, e con esto sí que remato, dicindo que hai xente extraordinaria que pasa pola nosa vida, que deixa unha huella imborrable, que nunca se vai olvidar. É o caso de Eduardo Sousa. Seu fillo decía que era un héroe, e claro que Eduardo Sousa era un héroe. Moitas gracias, boas noites, e viva o deporte, viva Tui. Bueno, temos rematar, aínda non rematamos porque temos o xodaico e despois fotos de familia, que son moi importantes para deixar inmortalizado este momento. O xodaico e fotos, non se vayan, que espectacular.